Salvaterra de Miño es un concello en el que la educación y el ocio cobran mucha importancia. Las actividades para los pequeños y los no tan pequeños se suceden durante todo el año. Gimnasia, bádminton, informática y ahora es el turno de practicar y aprender inglés. O curso de inglés é un curso que se organiza a través da Diputación de Pontevedra, son os cursos Actívate, que están dirixidos á poboación moza de entre 16 e 35 anos, se non me equivoco. A verdade é que aquí xa se organizou o ano pasado un curso de inglés, tuvo muitísimo éxito. Este ano, pois a demanda da xente era esa e volveuse a conseguir. Eu creo que nese senso todas as actividades educativas que se están desenvolvendo dentro do Concello teñen moi boa acollida. Nesa liña seguiremos traballando. El curso se desarrollará del 19 al 30 de septiembre en horario de 6:30 a 9:30 de la noche en la Casa de Cultura de Salvaterra. Los jóvenes de 16 a 35 años interesados en este curso de iniciación intensivo de inglés deben saber que el plazo de inscripción termina esta semana y que además es gratuito. É un curso de iniciación intensivo de 30 horas, o que se intenta pois é dar unhas nocións básicas e empezar a coller un poquiño de fluidez. A ver, en 30 horas non se van a conseguir milagros, pero sí ir practicando. Y en verano Salvaterra se vuelca organizando todo tipo de actividades deportivas y culturales para el disfrute de los vecinos. O verán estamos aí estáse cociñando todo, estamos empezando ca programación do verán cultural, estamos facendo xa os primeiros esbozos do que vai a ser. E empezaremos, pois tamén estamos preparando diferentes actividades que se van a desenvolver no mes de xullo e agosto. Sabedes que nós aquí no Concello de Salvaterra, a verdad que temos unha programación tanto cultural como deportiva bastante intensa e seguiremos traballando nesa liña dentro das nosas posibilidades. Os informaremos de todas las novedades de Salvaterra para este verano 2011.